Nais, pais e máis alumnos do CEIP Irmáns Villar concentrábanse hoxe ás súas portas á primeira hora da mañá para pedir solucións ante a noticia recentemente coñecida de que Otero Pedrallo, centro adscrito, non vai admitir a 11 rapaces. Porque o centro, inda que sexa outro centro, é o mismo, ten que haber unha continuidade. E que argumentan desde Xefatura? Que non hai plazas. É certo, pode non haber plazas, pero eso, sabendo o volumen de nenos que hai neste colexio e nos outros dous adscritos, sábeno, xa non vou dicir desde o mes de setembro, sino desde o xuño, o sea, e dende antes, porque eses nenos son nados nunha mesma fecha, saben, hai tantos alumnos, 97, que temos que facer? Crear plazas, e creo que 11 plazas sácanse de onde lles dé a gana. O que non podemos permitir é que 11 nenos se queden fora dos vínculos afectivos dos seus compañeiros, que lles pode afectar ao nivel educativo, ao nivel notas, e incluso os pais de leválos aquí que está ao lado a ter que leválos a un centro que está a 1 quilómetro, quilómetro e medio e non irían todos xuntos tampouco, pois creo que a diferencia é moi grande. Seguirán manifestándose ata recibir resposta. Polo de agora, xa teñen outra convocatoria marcada o xoves 2 de maio na entrada da Consellería de Educación. Tivemos varias reunións, de feito, comportáronse de un xeito moi informal, porque nunha cita que tiñamos con Xefatura, quedamos en que nos recibirían, que nos avisarían para recibirnos o 10 de marzo, e non nos avisaron. O cal xa indica un pouco por onde iban os tiros. Tivemos que chamar nós. E logo díronnos unhas baremacións incorrectas. O sea, non baremaron os irmãos, non puntuaron os irmãos. E agora, o 26, é cando saliu a lista, e onde se ve realmente os excluídos.